Este pasado venres tivo lugar o concerto de Tino Baz na Praza da Veracruz. Trátase dun cantautor en lingua galega que estivo este venres no Carballiño grazas á colaboración do Concello coa Agrupación Cultural Avantar. Baz fixo unha homenaxe a Rosalía de Castro no 137 aniversario do seu pasamento. O cantautor galego basa o seu traballo nun proxecto de investigación dentro do álbum Si cantas, esti quen cantas, obra adicada a Rosalía e no que se baseou o concerto na Praza da Veracruz. Rosalía de Castro, neste 15 de xullo, que é a data a efeméride histórica, cúmplese hoxe 137 anos do falecemento, do pasamento da nosa insigne autora e emotivo para celebrar o seu legado como privilexiados herdeiros de todo o canto de seu escrito e do pouso de orgullo que ten de futuro esta fundamental premisa para amar esta terra e vivir nela con toda a felicidade posible. De estudio, de pescuda, de externalización de moitas vibracións artísticas, sensoriais, vocais, musicais, creativas, incardínase dentro do que o disco que vimos de presentar, Si cantan, esti que cantas, que ven a ser un monotemático, un monográfico da obra da nosa insigne autora. Entre outras cousas, xirará sobre isto o concerto, outras pezas que normalmente nos acompañan, do noso cancioneiro isto poético clásico, e tamén, por suposto, o que pida este suxerente lugar arquitectónico, a obra do insigne tamén Antonio Palacios. Avantar organizou este evento musical o artista. Realmente, sí, é un colectivo que inspira un enorme crédito, unha tamén enorme responsabilidade pola súa coherencia, polo seu traballo decididamente involucrado a prol do que a esencia de raíz da nosa cultura, da nosa lingua, da nosa esencia, e Avantar pois é unha referencia clave, importantísima, dentro da nosa memoria histórica. Os que levan na fronte unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar. Hai dos que levan na fronte unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar. Do mar pola orela mirei na pasar, na fronte unha estrela no bico un cantar. E vina tan soia na noite sin fin.